Constatamos no día de hoxe que o novo centro de saúde de Milladoiro en Ames estará rematado dentro dun mes, pero non se poderá poñer en servicio polo incumplimento do Concello de Ames. O que estamos a pedir ao Concello de Ames é que actúe, que solucione os problemas para que se poda realmente abrir ao público este novo centro de saúde esencial. Dende a Xunta de Galicia estamos a cumprir, construindo sanidade pública para estar preparados en situacións de emerxencia como que estamos a sufrir do COVID. Nin os usuarios, nin os veciños de Ames, nin tampouco o persoal sanitario podería entender que un centro de saúde totalmente rematado e equipado non se poda poñer en servicio como consecuencia dos incumplimentos do Concello de Ames. Nestes momentos, dende a Xunta de Galicia, seguimos construindo sanidade pública, sempre esencial. A día de hoxe estamos a executar unha decena de centros de saúde, 30 millóns de euros da Xunta de Galicia, para ofrecer a Galicia unha atención sanitaria máis próxima, máis moderna e máis adaptada ás necesidades dos galegos e das galegas.